Grazas, señora presidenta. Moi boa tarde. A riqueza, o dinamismo económico e o emprego que xeran as persoas traballadoras autónomas é un valor a protexer. Son fundamentais para o mantemento de servizos básicos para a poboación. Porén, non é habitual que centren debates no Congreso. O colectivo de autónomas e autónomos na Galiza supera 204.000 afiliadas e afiliados ao RETA, segundo os datos de fin de 2025, que representa unha das taxas de persoas autónomas por número de habitantes máis altas do Estado. Así, a maioría dos comercios, locais de restauración, xestorías, agricultores, prestadores de servizos ou artesáns no noso país son traballadores e traballadoras por conta propia, sen empregados, e sosteñen unha parte fundamental da economía e do tecido productivo galego. Resulta, pois, imprescindível que se atenda tamén ás súas necesidades e demandas que, na súa grande parte, fican recollidas na proposta que hoxe trae a debate o Grupo Republicano. Efectivamente, partillamos que unha das materias en que é máis urxente avanzar é a equiparación das persoas autónomas ás persoas traballadoras por conta allea en materia de protección social, especialmente no referido ao acceso a prestacións por fin de actividade ou por incapacidade que na actualidade exixen requisitos imposíveis de justificar que fan que na práctica sexan inaccesível para a maioría das persoas autónomas. Así, por exemplo, para a prestación por fin de actividade exíxese para acreditar a causa económica demostrar un ano de perdas de máis de 10% dos ingresos obtidos ou ben acreditar a execución xudicial ou administrativa de no mínimo 30% dos ingresos ou ben manter débedas con produtores de máis de 150% dos ingresos dos 2 últimos anos ao tempo que se experimenta unha reducción de máis de 75% e que o rendemento neto non supere o salario mínimo interprofesional, o que leva a moitos autónomos a darse de baixa antes de chegaren a cumprir o requisito. O mesmo acontece nos casos de causa de forza maior, protección das mulleres vítimas de violencia de xénero ou traballadoras económicamente dependentes cando se trata dunha situación de dependencia non recoñecida. A outra materia que causa especial preocupación é o axuste das cotizacións aos ingresos reais para asegurar que o sistema sexa xusto e progresivo, de forma que pague máis que máis ingresos ten, como ben se recolle na moción. Preocupa especialmente o BNG adoptar o sistema para o caso dos traballadores e traballadoras autónomas con ingresos por debaixo do salario mínimo interprofesional e garantir o mantemento de tarifas planas ou reducidas para as e os emprendedores ou mesmo para autónomos societarios en ingresos. Porén, cabe lembrar que desde as asociacións de persoas autónomas reclaman tamén que sobre esas bases axustadas se realice unha actualización segundo o IPC para asegurar que as futuras pensións non se vexan devaluadas. Así mesmo, é preciso destacar a necesidade de facilitar os aprazamentos e fraccionamentos automáticos de forma áxil, principalmente cando for precisa a regulación das cotas, revisar os períodos de referencia para o cálculo de rendimentos en caso de percepción de subsidios e evitar o incremento artificial das bases, prever un réxime sinxelo con tarifa plana e fácil xestión para os casos de pluriactividade en que as persoas desenvolven unha actividade profesional principal por conta allea xunto a outra ou outras actividades económicas secundarias e esporádicas con encaixe dentro do traballo por conta propia, como sucede, polo menos no meu país, especialmente no caso de actividades artísticas e ou de creación. A universalización da cotización por cesamento de actividade, a ampliación do réxime de xubilación parcial tamén ao traballo autónomo ou a revisión do réxime fiscal e repercusión nas persoas traballadoras autónomas, entre outras moitas cuestións. Quero tamén mencionar a necesidade de implementar a compatibilización da pluriactividade no réxime especial do mar para dar cobertura e permitir outras actividades e fontes de ingreso nos períodos de paro biolóxico ou de vedas, que é unha casuística moi habitual no meu país, na Galiza. En definitiva, é preciso avanzar para establecer un sistema
máis xusto, progresivo e que garanta unha protección social suficiente a todas as persoas traballadoras autónomas. Por tanto, votaremos a favor da iniciativa. Moito obrigado. Moitas grazas. Por el Grupo Parlamentario Vasco PNV tiene la palabra la señora Sagastiza Balonceta Barrenechea.